Estades a escoitar Radio Rianxo Fala. Un proxecto radiofónico elaborado polo equipo de normalización lingüística do IES Félix Muriel de Rianxo. Benvidas e benvidos ás nosas ondas. Contaremos nesta andaina coa participación da comunidade educativa do noso IES Félix Muriel. Agradecemos especialmente a colaboración do Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Rianxo. A nosa sintonía musical é La Sansonette de Os Cempés. Hoxe temos o prazer de ter con nós a Lara Torres, técnico superior en Ilustración pola Escola de Arte Superior e Deseño Pablo Picasso de A Coruña e graduada en Belas Artes. Bo día, Lara. Benvida a Radio Rianxo Fala. Hola, gracias por invitarme. Pois comezamos pola primeira pregunta. Como foron os teus anos de estudo tanto en Belas Artes como na Escola Superior? Moi interesantes e moi entretenidos. A ver, como en toda ensinanza, en calquera carreira, calquera formación, sempre hai pros e contras. Sempre, sea magisterio, Belas Artes, sea a carreira que sea, depende en gran medida de que docente che toque. Si está actualizado, porque eu, por exemplo, no ciclo, tuven moitos docentes que non estaban actualizados e aos 2 anos, cando fun recoller o título, se habían jubilado. Enseñáronme cousas que non eran prácticas para... Enseñábanme uns programas que estaban obsoletos, pero tiña lo que facer para aprobar. Depois, no mundo real, non se usaban eses programas porque, tamén é foi unha maneira de estarse jubilando, non se esforzaron en dar o seguinte escalón. Pero vindo da nada da informática tamén foi un logro que superan ese programa, pero a min, no ano que me tocou, por exemplo, tuve que aprender Freehand cando nas empresas estaba usando Illustrator. E enseñaron, a ver, que ten moitas... Son programas de diseño vectorial, non vai con píxeles, vai como con fórmulas matemáticas, así para introducirvos. E esa imagen vectorial pódese ampliar a infinito, porque non hai píxel, o píxel se acaba. Tes tantos píxeles por pulgada. Entonces é un programa que se usa moitísimo para diseño gráfico e a min mandaronme a aprender un que estaba obsoleto. Pois este exemplo, 1000. Por eso digo que tes suerte na formación que teñas, que fagas, en función tamén de quen che estea formando e como che estea formando. Pero vamos, que super encantada e super feliz, porque a día de hoxe o global estou contenta, pero sí que hai esas cousas que habría que perfilar. Entón, a arte foi sempre unha vocación? Sí, desde pequeniña. Eu sempre digo, esta frase non é miña, estou escoiteno nunha charla de puño dun ilustrador, que é o que falábamos antes da entrevista, de que a pregunta non é cando empecé a dibuixar, é cando todos os demais deixaron de facelo. Esta non é unha frase miña, isto escoiteillo a puño ao ilustrador. E xa me adoptei porque vin tanta realidade, tanta verdad, que non hai outra maneira de explicalo. Entón, realmente, o que fixen foi seguir o camiño do dibuixo hasta ir mellorando, en vez de abandonalo. Dende os teus inicios ata agora, houbo sempre algunha constante no teu enfoque do dibuixo e a creación? En general, vai por intereses, e os intereses como a vida van cambiando, pero sí que é verdad que os inicios da formación artística sempre son mediante copias. Unha vez dominas a mímesis, a realidade, podes te permitir o lujo de distorsionar esa realidade á túa conveniencia, non? Que pasa? Que, claro, despois xa entran en xogo intereses persoais.
Eu, por exemplo, sí que por este rol de hiperrealismo, esta inquietud de traballar a pintura realista, teño ese coñecemento, pero fun collendo outro camiño hacia a ilustración infantil juvenil que non ten nada que ver, pero realmente na miña pintura algo se ve e se complementa que detrás hai esa formación, por simple gusto personal. A min atráeme máis o que é o mundo imaginativo dunha ilustración infantil juvenil. Supoño que me ven da cultura de cando eres xoven, de cando eres pequena, porque xoven, soy super joven, de cando eres pequena e vas a... ves todos os dibuixos animados na televisión. Eso sí, realmente hai diferentes grados de complexidade nesto do dibuixo animado, pero si che gusta e dis ti, como farán isto? E tes curiosidade e vas desarrollándote. A min eso é algo que non me abandonou. Eu paraba os VHS que gravaba Sailor Moon, gravaba os meus dibujos, daba ya stop, se congelaba a imaxe e intentaba replicalo no meu cuaderno. O sea, realmente é como... Sí que naces da copia, pero evolucionas. E como que os dibuxos sempre me acompañaron. Entonces, bueno, supoño que sería un proceso natural. Falaches agora da ilustración infantil. Entón, prefires unha certa liberdade temática nos encargos ou disfrutas interpretando as solicitudes? Siempre é moito máis gratificante cando unha persona ten liberdade artística. Cando estás encorsetada a algún tema, a algunha petición de algún cliente, evidentemente tens que facelo, porque o cliente é quen che vai pagar, tens que complacer os intereses do teu cliente. Pero sí que é verdad que cando hai liberdade artística, salen moitas, pero a calquera ilustrador e pintor que yo digas. Isto é unha resposta común. Si hai libertad, a creatividade fluye máis. Non tes ese corsé que che oprime e tens que facer isto aquí, e isto vaime mandar facer outro cambio, e isto igual non lle gusta, e isto... Sabes, non está supeditado a tanto... non está supeditado tanto ao rol do cliente como jefe, senón que ese cliente busca o teu servicio porque confía no teu criterio e no teu portfolio. Non sei se me explico. En que tipo de proxectos te entusiasma traballar? Quero dicir, se tes algunha faceta ou obra preferida? Realmente, gustame un pouco todo. O sea, eu traballo todo o que teña que ver con pintura, incluso dou clases de pintura. Tamén a docencia artística me interesa, imparto talleres en colegios de primaria e da ESO para se hai muros libres, impartimos varios días, traballa a chavalada, eu guío. A min a parte de docente artística a min me motiva e éncheme. Pero sí que é verdad que non hai nada máis gratificante, ainda que eso sea gratificante, de cando ti eres a creadora dos teus propios proxectos. Eu ainda que teña clientes e proxectos de clientes, nunca se deixa de ter proxectos persoais no artístico. As inquietudes individuais teñen que salir por algún lado. E eu teño proxectos individuales, pero eu creo que é algo común a toda a xente que traballa nesta rama. Nalgúna ocasión vemos algún tipo de reivindicación nos teus traballos? Eu sigo a ilustradoras e ilustradores que sí que teñen algo de... Bueno, algo non, unha evidente crítica social. No meu non vas a encontrar tanto. Sí que son unha persona crítica, en general, ca vida, pero as miñas ilustracións, xa que son infantis juvenis, sí que me gusta dar certo contido, pero tampouco explotalo demasiado. Gústame crear un equilibrio e as miñas imágenes suelen ser bastante dulcificadas. Sí que haxa, máis que nada, polo colorido, uso moito colores pastel. Pode reivindicar algo pois, en canto ás formas, pero non me gusta, non sei como dicilo, deixalo tan patente. É como, gústame deixalo nunha segunda liña e que o espectador interprete e pense. Non o fago tan evidente como outras compañeiros ou compañeiras de profesión que sí, que é clarísimo, pero que é o núcleo do seu proxecto, a reivindicación. No meu caso, non. Xa que falas de compañeiros, poderías nomear algunha referencia importante para entender a túa obra? Compañeiros que eu coñeza ou en general de profesión? En xeral. En xeral. Bueno, o Cestolana Cachola, aparte de compañeros de profesión, son colegas, e valoro respetos moitísimo. Temos un rianxeiro aquí tamén que se chama Nove Noel, que é do Pazo.
É que hai tantos a nivel Ledania, é unha colombiana que ela traballa con spray, non usa pintura plástica, pero fai unhas imágenes tan coloristas e saturadas que, ao final, esas persoas que admiras complementan a túa obra, porque é inevitable ter esas influencias e todo o que ves do que che rodea acabas absorbendo en certa medida e se transforma na túa obra. Non sei se queres máis Joseba, Lidia Cao, temos Marina Capdevila, temos a Socran, Mou, podría decir infinidad, porque hai tanta xente boa. Algúnas das persoas que nomeaches traballaron por aquí en Rianxo facendo algúns murales, entre eles ti. Sí. Poderías falarnos un chisco sobre o mural que realizaches no Xogo dos Bolos? Pois mira, o Xogo dos Bolos é unha intervención, o sea, é un lugar onde o Xogo dos Bolos non estaba nada representado, excepto a zona de Fincheira, e todo era Fincheira, solo lle chamaban Xogo dos Bolos os que vivían no Xogo dos Bolos. Como que a xente sabía como se chamaba, pero non se refería tanto. Non había ningún cartel para denominar a zona, puxeno eu no mural escrito, porque é Fincheira e con Fincheira a xente xa sabía onde estaba. Entonces, o que fixen foi unha especie de narración na que puxen en como era un muro moi longo, o que fixen foi unha narración lineal. Entonces, aí sempre, non sei se vos dades de conta, hai un cabalo que sempre o teñen ali a pastar. Eu recordo desde sempre. Eu non sei se morreu a puxar un outro, pero o cabalo blanco está aí desde sempre. Quixen representalo, porque recordo de sempre. Se eu non vivira aquí e non o supera, algún veciño entrevistando me houbera dito, é que é tan representativo. Entón, puxeno como espectador de todo o que pasa no Xogo dos Bolos. Entón, o que fixen foi investigar de onde viña o nombre, e viña de que é o Xogo dos Bolos celtas. En esa finca toda que hai grande, onde poñen a pastar ao cabalo, polo visto se facían romerías, verbenas, e todo giraba en torno a este xogo, os bolos celtas. Entón, o que fixen foi un pouco xuntar o que ven sendo ese xogo tradicional, que aínda existe, hai xente federada en pueblos, pero é moi minoritario, non? Entón, puxen os bolos celtas como que iban danzando e transformándose en personaxes con roupas galegas tradicionais, e que eses bolos, cas roupas, se iban transformando en personas con unhas roupas un pouco máis actuales, que podemos ver igual no Feirón Mariñeiro, ou, vale, que sigan tendo a tradición, pero non tanto. Entonces, fixen como unha especie de transformación ao largo de toda a narración. E despois, claro, nombrei o lugar, que é o que lle faltaba a esa zona, e ningún cartel poñía o Xogo dos Bolos. Os veciños fliparon cando, ai, iso é que facía falta, ai, non sei que. E marquei no mural. Durante a charla que acabamos de presenciar, falastes de algún trato injusto que recibistes. Ao longo dos anos notaches algunha diferenza entre o trato ou a consideración dada a homes e mulleres dentro do teu ámbito artístico, e tes que reivindicarte tamén como muller? Evidentemente que sí, pero é un problema social, global e en todas as profesións. Que pasa? Que se eu solo traballara en estudio, ao final eu son unha empresa unipersonal. Eu, se quero, mírome para o ombligo e non teño compañeiros, non vexo desigualdades reales ao meu lado, vexoas en general. Que pasa? Que no momento en que traballas en mural, que é un traballo, digamos, físico, máis vinculado ao masculino, á forza, sí que vivín situacións, eu e algunhas que eu non vivín, pero que me comentan compañeiras, que horrorizarían a calquera, pero é un problema social general e, en este caso, eu vivoas non na miña oficina, evidentemente, porque estou sola traballando, é unha empresa unipersonal, pero sí, cando teño que interactuar, cando fago traballos fora, pasan este tipo de cousas. Ai, falo ti sola, ai, sabes conducir a grúa, ai, non sei que. A un home non lle din, xa o dan por feito, porque é máis físico. En todas as profesións en general, hai trazas machistas que hai aínda que combatir moito, pero sobre todo cando son profesións que se conciben desde a orixe como plenamente masculinas, o cambio costalle máis á xente. Pero vamos no camiño. A nivel lingüístico, que opinas sobre a situación do galego na actualidade? E crees que usar o galego nas túas creacións te etiqueta de algún xeito? Non é que me etiquete, é que me representa. Eu son galega, eu falo galego
todos os días, a diario. De feito, a xente que me coñece cando falo castellano ou simplemente escribindo nas redes sociais en castelá con un intento como de facer máis partícipe aos meus seguidores que non son galegos, me escriben un montón de privados dicindo, Lara, non eres ti, por favor, ai, Dios mío. Sabes? Entonces, claro, é que ao final pertence á miña identidade. Entonces, pretender que eso non é así, vexo un pouco un sinsentido. Porque ao final, como decía Castelao, creo que era, somos galegos pola fala. Por a gracia do idioma. Do idioma, non me salía a frase, gracias. Entonces, si o noso rasgo máis característico o poñemos en segundo, terceiro plano ou directamente facemos que desaparezca, xa habrá quen veña de fora a querer quitárnolo, porque nós mesmos nos saboteamos. Entonces, non o vexo necesario e non vexo que se debe facer. Polo que decía antes, eu sigo cuentas en catalán, entendos perfectamente. Eu sigo cuentas en inglés, sin ter un super nivel de inglés. Entonces, por que, se eu falo en galego na miña rede social, que o meu sobre todo é un traballo visual, vai vir alguén a criticarme a miña casa? Non debería de ser así. Pero bueno, a veces pasa. Pero bueno, vamos tamén traballando en eso. Volvendo á liña artística, para finalizar, que consello lle darías ás aspirantes a ilustración ou artes gráficas da miña idade? Si realmente estades motivadas e vos gusta e que simplemente non vos rindades, que vos formedes e que cando consideredes vos que o vosso traballo ten valía, isto pode pasar incluso na mitad da etapa formativa reglada, porque se entende que, o sea, a formación nunca acaba hasta que morremos. Entonces, que pasa? Temos ese cliché de formación reglada, entón, mentre non acabes a carreira non podes salir ao mundo laboral. Pero xusto no noso sector, igual és unha persona super talentosa e ti xa fas traballos de moita calidad antes de ter o título. Ao final é un título que che complementa xa o que ti sabes e vas rizando o rizo, non? E aprendendo cada vez máis. Pero iso lógico é que ti teñas un espírito investigador, un espírito Sherlock Holmes e que sigas ti tendo esa intención de descubrir, de interpretar, de seguir mellorando ao largo da túa vida. Entonces, é unha cuestión moi íntima e personal neste sector en particular. Cando ti consideras que o teu traballo creativo é válido, evidentemente vas a seguir mellorando. Pero hai que marcar un pouco, hai que ser críticos con un mismo e ser conscientes das realidades. E que non vos rindades e que apalante. Non vos podo decir outra cousa. Que hai traballo. Pois moitas grazas por colaborar con nós e por participar e vir hasta aquí darnos a charla. Moitas gracias a vos por invitarme. E ata aquí o programa de hoxe. Esperamos que vos gustara. Ata a próxima.